A principal recomendación que fan os responsables de emerxencias é evitar os desplazamentos por estradas innecesarios e estar previdos. O tema das caídas de árbores, que é o máis importante, e de postes, por tratar de evitar andar cerca deles, andar cerca dos árbores, tratar, agora estamos a tempo, se cadra, de facer a continuación, como decía o señor alcalde, no tema das inundacións, ter previsto algo, sobre todo se temos experiencia de que xa nos entrou agua na casa algunha vez, na que fora pouca, se cada hora entra normais, pois ter uns sacos preparados, se temos unha arqueta tela limpia, se non a temos, pois se cada podemos improvisar unha, facendo un pequeno burato, para poder manter logo ali unha bomba de chique, pois amarrar ben as cousas polo tema do aire, as portas, o tema dos alpendes, eso, que se lle faga unha vía de escape, por si non hai forma de cerrarlo herméticamente. Todas as precaucións son poucas e se cumpren as previsións. Os expertos advirten que podería ser máis forte que o Claus de hai un ano.